a Turuso Celeste. O jueves contra os griegos unha noite para esquecer, pois se nos untou a fame con as ganas de comer. O partido foi moi malo e gañamos, menos mal, xa estamos clasificados para octavos de final. O mellor para min, aparte do resultado, a cena que me mandou a muller, bocata de xamón asado. E que a vitoria en Girona, a semana foi completa, pois me iba a saber igual, aínda que fora panceta. O Celta está que se sale. Eu vivo con cariño, vendo ben que se recupera o central ganés Pepiño. Levamos 5 vitorias, se non estou confundido, con el formando parte do trío defensivo. Xa temos outro diamante en bruto, que defende con valentía e con gana, o lateral izquierdo Carreira, a galerna de San Andrés de Comesaña. Pena das temporadas cedido, a verdad non sei por qué, pois o que quedaron no seu sitio, non digo nada, pa que? É un dos imprescindibles, dá gusto velo xogar, xa ten que formar parte do equipo titular. Aínda que con Giraldez a aliñación é unha pesadilla, a veces a fai sacando bolas do bombo da lotería. A maioría das veces acerta, e me teño que calar, a ver se o venres contra os de Arbeloa tamén podemos gañar. ¡A la Celtilla!